A historia do mundo da aldea de Galicia está chea da gracia do pequeno. Está feita coa insignificante de centos de homes e mulleres que cunha vida calada eficiente apostaron por vivir dignamente. En base ao seu traballo, en base á súa honradez, en base á súa vontade de convivencia respetuosa. O que fixeron está aí, a nosa vista. Rozaron montes, sementaron trigo, plantaron pinos, plantaron frutales e outras moitas variedades. Non tiñan estudios universitarios, pero tiñan algo máis vital, unha autoridade moral. A gracia do pequeno, da que nos sentimos moi agradecidos, admiradores, devotos, seguidores destas cousiñas tan elementais. A historia do mundo da aldea de Galicia está chea da gracia do pequeno. Está feita coa insignificante de centos de homes e mulleres que cunha vida calada eficiente apostaron por vivir dignamente. En base ao seu traballo, en base á súa honradez, en base á súa vontade de convivencia respetuosa. O que fixeron está aí, a nosa vista. Rozaron montes, sementaron trigo, plantaron pinos, plantaron frutales e outras moitas variedades. Non tiñan estudios universitarios, pero tiñan algo máis vital, unha autoridade moral.